O Enobús xa circula polos recursos enoturísticos da comarca. Esta semana a actividade do Concello de Cambados celebrou a súa viaxe inaugural deste 2018, tempada que chega con varias novidades. Vai ser durante o mes de xullo e agosto, todos os días, de luns a venres. Este ano temos novidades importantes, como son a imaxe de Gogue, como a imaxe do Enobús, e tamén hai algunha novedade, como son as catas de espumosos na visita ao Museo do Viño, e tamén este ano, e aquí xa por primeira vez hoxe, tamén cando se visita a adega, os últimos 5 ou 10 minutos, os amigos, a Fundación de Amigos do Camiño Portugués de Santiago tamén nos van a facer unha breve reseña das variantes ou das rutas xacobeas que pasen preto desa adega que estemos visitando. Representantes de adegas, de empresas organizadoras de eventos e do sector turístico foron os primeiros viaxeiros deste Enobús, que tivo como paradas a Fundación Manolo Paz e a adega cambadesa Don Olegario. Pois me parece interesante que a xente tamén chegue a aldea, que no fondo ten un paisaje fantástico, que é único, porque aquí as parras están elevadas do chan, e tamén digamos que unha maneira de que a xente o disfrute, non? Se queren hai visita guiada, se non, tamén hai un plano por onde les van descubrindo as obras por aí, e despois tamén aí se necesita unha explicación, temos aquí a xente preparada para iso. Esperamos que lle sigan dando continuidade. Eu creo que é unha forma moi positiva de dar a coñecer as bodegas, sobre todo as de Cambados, e tamén a dar a coñecer os viños, sobre todo os albariños, e tamén os Rías Baixas, basicamente. Esperemos que, a parte desta iniciativa do Enobús, fáganse outras así enfocadas tamén ao mundo do viño. É unha forma de facer, eu creo que é unha forma de facer cultura de viño, sobre todo na xente xoven, non? Os tickets para participar desta experiencia enoturística xa están á venda e poden adquirirse na Oficina de Turismo de Cambados. E a verdade é que un produto, son 2 horas e media, un produto ameno, un produto que dinamiza un pouco a produción e a oferta enoturística en Cambados, e aínda que temos estes días mal tempo, xa se están comercializando na Oficina de Turismo os tickets de venta. Aí hai, para os nenos, para as familias, hasta 9 anos, teñen entrada gratuita, e de 10 a 17 van a ter un custe de 6 euros e os adultos 12 euros. Dende o Concello confían no que naceu como proxecto estrela no programa da Cidade Europea do Viño 2017 e agardan que a fórmula superincluso o éxito do ano pasado. Este é un produto enoturístico, un produto que queremos integrar experiencias, os nosos recursos naturales, paisaxísticos, e combinalos coas visitas ás adegas. E, esperamos que este ano sea tan exitoso, polo menos, como o ano pasado.